nesta gala, e os vosos visitantes, polo que din, tamén, non? Din os datos que repiten ou que repetirían, máis do 95% de fidelización, é moito dicir. Parabéns, porque o reto non é doado e por iso sabe aínda máis cando sae ben. E que vayas dificultades as que manexades a diario. Por unha banda, tendes que combater a estacionalización, pero ao mesmo tempo hai que facelo con responsabilidade, sen saturar, sendo sustentables e respectuosos co maior tesouro que temos, que é o noso medio natural. Por outra parte, tendes que tratar moi ben as visitas, que non queiran marchar, ou que se marchan, que teñan ganas de volver, pero sen desatendelos da casa, que a veciñanza non se sinta invadida ou que xa non pode vivir na súa propia terra. Por outra parte, tedes que facilitar que haxa teitos dispoñibles para os que están de paso, pero tamén que se poida vivir aquí ao longo de todo o ano e que siga habendo veciños e veciñas. E tedes que facer todo isto pensando no futuro, a longo prazo, porque morrer de éxito tamén é morrer. E aquí do que se trata é de vivir, non de sobrevivir. Aquí os equilibrios de Su Moreno xa empezan a parecer doados, non? Comparando. Ben, estádelo conseguindo, eso é así, con profesionalidade e con colaboración, a cooperación entre vós, tan importante, e ao mesmo tempo tamén a colaboración coas institucións e coa administración pública. Hoxe imos renovar e entregar os novos distintivos que veñen recoñecer ese esforzo e o compromiso coa mellora continua. Mellora continua en calidade e tamén en cantidade. O primeiro ano erades unha trintena. O segundo, chegabades case ao medio cento. Este ano sodes 69. 69 empresas, profesionais, experiencias, establecementos, lugares que decidistes apostar por facervos mellores e acadar os requisitos necesarios para obter este certificado SICTED, formándovos, estudando, modernizándovos, todo para participar do que a Mancomunidade Barbanza Arousa define como o maior proxecto de calidade turística desenvolvido en España. Deámoslle, pois, precisamente a benvida á súa xerente, a Fátima Cachafeiro. Boas tardes a todos e a todas, autoridades, empresarios, empresarias, asociacións empresariais que tamén están presentes e benvidos a esta terceira Gala do Turismo Barbanza Arousa. Unha Gala do Turismo que non sería posible sen cada un de vós co vosso traballo diario, que sodes os que facedes que teñamos turismo e que os turistas queiran repetir. Como moi ben comentabas, máis do 95% das persoas que nos visitan estarían dispostas a repetir. E isto é gracias a todos vós, a todas as empresas que formades parte deste destino e que xuntos colaboramos e traballamos, o público e o privado, para seguir adiante e para posicionar Barbanza Arousa onde debe de estar, que é na excelencia a nivel nacional. Somos un destino, dende logo, cheo de recursos. Temos recursos naturais de primeira orde, recursos culturais tamén. A nosa enogastronomía é fabulosa, formada tanto por os nosos produtos frescos como os produtos en conserva e, por suposto, cos nosos viños da IXP Terras do Barbanza e Iria, pero, dende logo, o capital humano é innegable. Sen capital humano non existe destino. Por iso, dende a Mancomunidade, sempre apostamos por esa unión público-privada e por ese traballo conxunto, porque, ao final, vós sodes os que durante todo o ciclo da viaxe de calquera persoa se sinta acollida, se sinta ben e, por iso mesmo, quere volver. Por iso que este mérito, dende logo, é voso e esta gala anual, dende logo, vai dedicada a vós, ás empresas e a todos os servizos. Xa somos 69 empresas e servizos turísticos distinguidos no SICTED en soamente 3 anos de vida do proxecto. Isto, a nivel nacional, é un hito importante. Son moi pouquiños os destinos que consiguen ter este número tan grande de empresas en tan pouquiño tempo. Co cal, tendes que sentirvos orgullosos e orgullosas, por suposto. 69 empresas e servizos de 18 oficios diferentes que, ademais, abarca todo o ciclo da viaxe de cada turista, dende o momento que chega, que se transporta, que se aloxa,
que busca unha actividade de ocio, que busca unha actividade gastronómica, todo o ciclo. Entón, bueno, vou nomear os 18 oficios que temos neste momento distinguidos no territorio. Como dicía, é moi importante porque se acolle ao turista con esta calidade dende a súa chegada. Polo tanto, temos dende a parte de aloxamento, con hotéis e apartamentos turísticos, campings, aloxamentos rurais, vivendas de uso turístico. Seguimos coa restauración, co que serían os restaurantes e os bares e cafeterías. Tamén temos empresas de ocio, que sería turismo activo, escénicos permanentes, portos deportivos, tamén están incluídos neste distintivo aquí en Barbanza-Arousa. Temos o transporte tamén tan importante, os taxis e transporte turístico tamén. Por suposto, o turismo de compras tamén se ve potenciado co comercio. Tamén temos comercios incluídos neste distintivo. O turismo experiencial, con talleres turísticos, con adegas, que nos fan sentir esa experiencia enolóxica, poñendo en valor os nosos viños da IXP Terras do Barbanza e Iria. E, por suposto, non poderían faltar os servicios públicos que están representados por persoal de cada un dos concellos, que son, por suposto, os que apoian e traballan en conxunto coa mancomunidade. As oficinas de turismo, esa información turística tan importante que moitas veces é a primeira porta de chegada a un turista, o primeiro contacto que ten co destino moitas veces é a propia oficina de turismo, as praias, a seguridade cidadá e tamén os museos. Estes son os 18 oficios que estades agora mesmo distinguidos no SICTEF e do que formades parte esas empresas e esas entidades, esas 69 en total. Como decía, podedes sentirvos orgullosos e orgullosas de obter este distintivo e de que Barbanza-Arousa, con este traballo, Barbanza-Arousa acade esa excelencia turística que sempre buscamos. Por suposto, a cooperación público-privada tan importante é que nos fixo chegar a máis proxectos. Simplemente quero dar unhas pequenas pinceladas, como este ano que participamos nun proxecto en prol da economía circular, xunto con outros destinos de España, e fomos o único destino galego, que algunhas das nosas empresas do SICTEF estivestes incluídas nesas diagnoses de economía circular. Un proxecto promovido por Segitur e que participamos con algúns outros destinos a nivel nacional. Gracias a este traballo conxunto tamén se deseñou o Plan de Sustentabilidade Turística con esas mesas de traballo nas que traballamos entre todos, coas empresas, para poder diseñar a nosa estrategia, importantísimo tamén. Por suposto, ese consenso vai a seguir, dende a Mancomunidade, ademais, é o que se pretende dende o primeiro momento, continuar con esa cooperación e que continuemos traballando xuntos as empresas e a entidade pública, a Mancomunidade e os 4 concellos, por suposto, porque sin esta cooperación non hai destino turístico. Co cal, se queremos seguir potenciando o destino, este é o camiño. O próximo ano estamos tamén xa ás portas do Xacobeo 2027, co cal tamén seguiremos potenciando e seguiremos traballando, a parte na enogastronomía, que comentaba, tamén no Camiño de Santiago. Somos un destino con Camiño de Santiago por mar, con esa ruta Mar de Arousa-Río Ulla e Camiño de Santiago por terra a orixe. Co cal, seguiremos traballando e seguiremos cooperando entre todos para seguir sendo un destino de excelencia. Sen máis, simplemente, vos quero agradecer a todos e a todas estar hoxe aquí, vos quero agradecer ese traballo conxunto e, como decía, podedes estar moi orgullosos, moi orgullosas, porque entre todos logramos que os nosos visitantes teñan unha experiencia de calidade, unha experiencia coa marca Barbanza-Arousa, dende logo. Moitas gracias.
Ben, esta iniciativa, SICTEZ, a que se sumou hai só 3 anos o Barbán Sarousa, como nos dicía Fátima Cachafeiro, ten outros destinos en Galicia. Lugares como a Costa da Morte, a Mariña, a Ribeira Sacra e a Allariz, ou cidades como Santiago, Ferrol, Ourense e A Coruña, tamén están inmersos neste ambicioso proxecto de reto turístico, facendo de Galicia un lugar cada vez máis visitado. Por iso, a continuación, ten a palabra o presidente do Clúster de Turismo de Galicia, Cesario Pardal. Moi boa tarde a todos. Primeiramente, pedir disculpas por chegar un poquinho tarde. Autoridades, delegado do Goberno de España, su delegado, alcalde, querido amigo Julián, xerente, vicepresidente da Diputación, alcaldes, alcaldesas, concellais e, sobre todo, meu tamén querido director de turismo. A verdade é que é un placer sempre vir a este pobo, vir a esta comarca e agradecervos sempre o esforzo que realizades todos os empresarios turísticos. Como ben decíades, non é fácil hoxe en día ter unha empresa turística por todo iso que a presentadora decía, pero aparte diso tamén hai un montón de burocracia que cada vez temos que completar para poder competir con outros destinos. Pero, desde logo, que se non temos unha calidade, se non hai un esforzo cada vez por parte das empresas de intentar chegar a esa elevación máxima que é a calidade turística e a sostenibilidade, desde logo que non podemos competir con estos cos demais territorios. Desde logo que temos que seguir traballando, temos que seguir apostando pola desestacionalización, algo tamén que nos preocupa desde o Clúster de Turismo nestes momentos que cada vez temos menos conectividade con Galicia e, desde logo, temos que seguir unidos. Desde logo que sin a unión non se chega a ningún lado. Desde logo que esas 69 empresas, desde logo un número moi bonito, ojalá que o próximo ano se multipliquen ou que crezcan e que medran, porque, desde logo, a forma de distinguir un destino de outro é a calidade. Sin máis, noraboa a todos os que obtedes este ano por primeira vez este distintivo de calidade. Seguide apostando. Temos un sector moi forte en Galicia, desde logo que esta comarca ano tras ano vemos como se vai incrementando ese número de pernotacións. Por lo tanto, noraboa a todo o sector. Moitas gracias. Ben, ademais do patrimonio, da natureza, da enogastronomía, toda a oferta e o talento cultural que posuímos fan aínda máis atractiva a viaxe ata aquí. A continuación, imos vivir en directo un exemplo dese talento e tamén de colaboración. El, un descoñecido, como se define, un artista integral, sen complexos, autor daquel Bótate ao mar que compuxo xustamente cando vivía aquí en Rianxo. Ela, boirense de adopción, dende que se mudou a esta comarca hai máis de 15 anos, é unha das cantantes galegas máis destacadas. Por favor, un aplauso para Sonia Lebedinsky e Xiao Berlai. O viño por ti, polo vento que te trouxo a mí, polo bo do noso momento, polo amor que eu che profeso. Vou falar de amores e amantes, coa desculpa de ser ti tan grande, do mellor e o máis brillante, dun relato de amor apaixonante. Vasme inspirar unha curta viaxe astral, aínda que che custe a vida despegar e aterrar. Unha canción optimista, porque así te vexo en min, como as cores das cerdeiras que agasallan os de aquí.
puxo a mí polo bo do noso momento, polo amor que eu che profeso. Vou falar de amores e amantes, coa desculpa de ser ti tan grande, do mellor e o máis brillante, dun relato de amor apaixonante. Mas me inspira unha curta viaxe astral, ainda que che custe a vida despegar e aterrar, unha canción optimista, porque así te vexo en mí, como as cores das cadeiras que agasallan os de aquí. Hazme inspirar unha curta viaxe astral, ainda que che custe a vida despegar e aterrar, unha canción optimista, porque así te vexo en mí, como as cores das cerdeiras que agasallan os de aquí. Gracias, boa noite. Gracias, Sonia. Grazas, Xiao. Volveremos a escoitarvos para rematar a gala. Agora imos xa coa entrega en sí dos distintivos SICTE. Para iso chamo de novo o escenario, por favor, a Fátima Cachafeiro, a xerente da Mancomunidade de Municipios Barbanza Arousa. En cantos distinguidos vou facer unha especie de tutorial breve, é mellor que vayades subindo por estas escaleiras, por onde está subindo Fátima, por categorías, por oficios, como nos explicaba ela, faránse as entregas, a foto en conxunto con ela, que será a persoa que vos entregue nas primeiras categorías, e despois baixades polas escaleiras da vosa dereita. Así que empezamos xa na categoría de experiencias e talleres turísticos. Os galardonados son Amicos, Bluscus, Gastrolab Arousa e Turismo Mariñeiro Mar da Pobra. Grazas. Poden ir baixando por aquelas escaleras, por favor. Mentre chamo a seguinte categoría, campings e áreas de autocaravanas, o distintivo é para Camping Rianxo.
Ben, grazas, Fátima. A continuación, por favor, pido a axuda de Cesario Pardal, por favor, para entregar os seguintes distintivos, o presidente do Clúster do Turismo de Galicia. E na categoría de comercios, os distinguidos nesta ocasión son Valdani Conceprestor e Lusco Fusco. Grazas, parabéns. A continuación, imos coa categoría Turismo Activo. En esta ocasión, Cesario, por favor, unha entrega máis. En a categoría de Turismo Activo, os galardoados son Geckos, Turnauga e Vértigo Aventura. Se vai cantar o primeiro que faría se poidera e coller a carretera ata que anoitecera e quixéramos parar. Que importa quen conduza, quen vai diante, quen se poña ao volante, xa que en calquera instante nos poñemos a cantar. Gracias, Cesario. Agora chamo o seguinte entregador, por favor, a José Ramón Romero, alcalde do Concello de Boiro. Grazas. Que vai entregar os distintivos SICTED na categoría de espazos escénicos permanentes, que neste caso é para a Pousada da Galiza Imaxinaria. Está feo, o que me fai estar contento, de verdade eu non o vexo como debería ser. E na categoría de bares e cafeterías, os recoñecementos son para Gilligan's Irish Tavern, Lagarto Beach Bar e UTAP 314. Grazas ao alcalde tamén. Sí. E a continuación entregará o alcalde da Pobra do Caramiñal, José Carlos Vidal Suárez, por favor. Imos agora coa categoría de hotéis e apartamentos turísticos, que son para Apartadiño e Hostal Los Trillizos. Grazas. Sí, por favor, alcalde, un máis. Porque na categoría de restaurantes e empresas turísticas de catering entregará os distintivos a Curral do Marqués, Nojira, Olivo Blanco, Pazo Torre Xunqueiras, Pizzería Adria, Casa Isolina, Restaurante Chicolino, Restaurante Sisal e Restaurante Xanxo.
la cociña. Que coño te paso carita, trampa, sempre te se muda para vos a lei. Dixete 5 menos de todos os vosos cuidados hasta que se encabitamos non é hábito de un rei. Que outra vez, quitando a vosa merda sin saber por qué. Somos las villas de todas las que se plantaron e dixeron barre vasoira miña. Fai moito tempo que non barre la cociña. Barre vasoira miña. Fai moito tempo que non barre la cociña. Barre vasoira miña. Fai moito tempo que non barre la cociña. Barre vasoira. Parabéns. Moitas grazas a José Carlos Vidal, que se pode retirar tamén, e que lle dá a remuda a continuación a alcaldesa de Ribeira, a Mariola San Pedro, por favor. Grazas. Que entregará na categoría de vivendas de uso turístico os recoñecementos para Casa de Lola, Apartamentos María Jesús, Campo Muiños, Casa O Soqueiro, Casa Río da Grenla, La Casita de la Playa e Trisquel Rianxo. A guerra imos parar. A guerra imos parar. Eu teño un canciño e vos e ten dous. Cada vos amores son tanto linda que despois no corazón cando nos veremos mando rei que nos presentemos Marianai. Eu teño un canciño e vos e ten tres. Recollendo en representación, non? Perfecto tamén. Moitas grazas, parabéns. En a categoría de taxis, os distintivos son pro taxi número 2 de Rianxo, o taxi número 4 de Rianxo, o número 5 de Rianxo, o número 6 de Rianxo e taxis Alberto Queiruga. Grazas, alcaldesa. Chamo agora a Julián Bustelo, por favor, o presidente da Mancomunidade de Barbanzarousa, que fará entrega dos distintivos na categoría de transporte público. Grazas, alcalde. Neste caso, os distintivos son para Arousa Náutica Navegación e Oceanic Arousa Tours. A seguinte categoría é a de aloxamentos rurais. Neste caso, os distintivos son para Aldea Os Muiños, Casa da Posta do Valmaior, Casa Rural Laxido, Casa Rural Entre os Ríos e os Petroglifos. Parabéns, moitas grazas, alcalde.
que lle dá paso agora a Xosé Regueira, vicepresidente da Deputación da Coruña, deputado de Turismo, que será o encargado de entregar os distintivos na categoría de Oficinas de Información Turística. Neste caso, os distintivos son para a Oficina de Turismo da Pobra do Caramiñal, a Oficina de Turismo de Boiro, a Oficina de Turismo de Rianxo e a Oficina de Turismo del Malecón Ribeira. Grazas, parabéns. E na categoría de adegas, o recoñecemento é para a adega Entre os Ríos. Estas escaleras son un pouco complicadas. Parabéns. Grazas, parabéns. Por ali, por favor. Grazas tamén a Xosé Regueira. Chamo agora a Xosé Manuel Merelles, director da Axencia de Turismo de Galicia, para que faga entrega dos recoñecementos, neste caso na categoría de museos e centros de interese turístico visitable. Nesta categoría os recoñecementos son pro Centro Arqueolóxico do Barbanza, a Fundación Museo de Artes do Gravado a Estampa Digital, o Museo do Mar, Museo Etnográfico de Artes, Museo Valle Inclán da Pobra do Caramiñal e a Sala Museo Municipal de Ribeira. Por favor. Date la vuelta, guapo, date la vuelta, que quiero ver el forro de tu chaqueta, de tu chaqueta, de tu chaqueta. Date la vuelta, guapo, date la vuelta, que quiero ver el forro de tu chaqueta. Tres hojitas, madre, tiene el árbol, dávales el aire, meneávense, chimenávense, meneávense. Parabéns, grazas. E na categoría de portos deportivos, os distintivos son pro Club Náutico Boiro, o Club Náutico Deportivo Barraña, o Club Náutico de Rianxo e Marina Pobra.
Parabéns, grazas, José Manuel Merelles. Pido agora a colaboración do delegado do Goberno en Galicia, de Pedro Blanco, para a entrega dos últimos distintivos, por favor. Empezamos pola categoría de praias e os recoñecementos de calidade son para Praia da Illa Laxe, Praia de Barraña, Praia da Lombiña Cabío, Praia de Coroso, Praia da Ladeira, Praia do Vilar e Praia Os Areos. Grazas, parabéns. E por último, imos coa categoría de Seguridade Cidadá, en que os recoñecementos son para a Policía Local da Pobra do Caramiñal, a Policía Local de Ribeira e a Policía Local de Rianxo. Delegado do Goberno, sí, parabéns a todos os distinguidos nesta edición Cosicted. Despois de recibir todos os recoñecementos deste ano, é o momento de volver a asombrarnos e emocionarnos coas acrobacias e a capacidade de adaptación e de equilibrio de Su Moreno. Outro aplauso para ela, por favor. Saín por este lado, non me dei conta. I woke up today in London as the plane was touching down. And all I could think about was Monday. Maybe I'd be back around. If this keeps me away much longer, I don't know what I will do. You've got to understand it's a hard life that I'm going through. And when the night falls in around me, I don't think I'll make it through. I'll use your light to guide the way, 'cause all I think about is you. But LA escape
kind of crazy, and New York's getting kind of cold. I keep my head from getting lazy. I just can't wait to get back home. And all these days I spend away, I'll make up for this, I swear. I need your love to hold me up when it's all too much to bear. And when the night falls in around me, I don't think I'll make it through. I'll use your light to guide the way, 'cause all I think about is you. All I think about is you. Grazas, Su, parabéns. Ben, a continuación, ten a palabra, imos xa coas intervencións institucionais para ir rematando a gala, ten a palabra a continuación Julián Bustelo, presidente da Mancomunidade Barbanza Arousa e alcalde de Rianxo. Non vou usar o columpio. Bueno, moi boas tardes a todos e a todas, particularmente delegado do Goberno, subdelegado, director de Turismo de Galicia, vicepresidente da Diputación, presidente do Clúster de Turismo de Galicia, alcaldes, alcaldesa, moitas grazas por achegarvos nesta tarde aquí a Rianxo para compartir con nós esta terceira gala do turismo Barbanza Arousa. Para comezar, por suposto, quero trasladar os meus parabéns aos 69 servizos turísticos do destino que obtivestedes ou que renovastedes neste ano os distintivos de calidade SICTE. Este logro acredita non só a gran calidade do noso territorio, senón tamén a profesionalidade e o cuidado na atención aos visitantes, mérito do extraordinario equipo humano que lidera o noso sector turístico. Grazas por dar continuidade a este proxecto de calidade co voso esforzo e coa vosa dedicación, para seguir crecendo como un destino implicado que a mellora continua. Quero subliñar que a dedicación e a implicación das empresas turísticas de Barbanza Arousa foi máis alá este ano 2025, participando nunha nova iniciativa promovida por Segitur, como antes comentaba Fátima, para a introdución da economía circular no sector turístico. Grazas por ser sempre tan positivos e receptivos a participar en todos os proxectos que dende a Mancomunidade propoñemos ao largo do ano.
Barbanza Arousa posúe unha ampla oferta e diversa, paisaxes, gastronomía, enoloxía e cultura, pero, sobre todo, conta co valor das súas xentes. Xentes que estades ao frente dos negocios e en contacto directo cos viaxeiros e coas viaxeiras, contribuindo cada día a consolidar o noso destino. Por iso é fundamental a colaboración público-privada en iniciativas como esta, como a CITEC, para permitir mellorar ano a ano o noso territorio. Esta cooperación continuará na posta en marcha dos proxectos impulsados pola Mancomunidade que están chamados a transformar o noso territorio nos próximos meses. Neste momento estamos inmersos na execución do Plan de Sustentabilidade Turística Barbanza Arousa, unha viaxe a través dos sabores, unha iniciativa centrada na enogastronomía que incluye experiencias inmersivas arredor dos museos da conserva e a salgadura, así como a recuperación do barrio ligado ás orixes da industria alimentaria. A través deste plan, ofreceremos ao visitante a posibilidade de achegarse aos traballos e industrias vensellados á enogastronomía, que forman parte da personalidade de Barbanza Arousa. Poderán coñecer a evolución e os cambios no sector primario e secundario da nosa comarca que ano a ano foron modelando as paisaxes produtivas do noso territorio. Coñecer en primeira persoa de onde veñen as nosas especialidades culinarias a través dunha viaxe no tempo que activará todos os sentidos das persoas que nos visitan. Xa coa vista posta no ano 2027, como comentaba tamén a nosa xerente, un ano santo, remataremos a implantación do proxecto Destinos Turísticos Intelixentes Traslatio Experimental Ruta Mar de Arousa-Río Ulla, que está destinado a poñer en valor o Camiño de Santiago mediante diversas solucións tecnolóxicas como pantallas interactivas e percorridos virtuais, sen esquecer esa segunda ruta, ese camiño orixe que está atraendo multitude de visitantes todos os anos ao noso destino, ao noso territorio. O camiño a Santiago, tanto por mar como por terra, será fundamental na estrategia que levemos a cabo nos próximos anos, no ano 26 e no ano 27. Con estas actuacións buscamos reforzar o noso posicionamento a nivel estatal como un destino pensado non só para ser contemplado, senón tamén para ser vivido. Todas as empresas e servicios sodes parte esencial desta experiencia e, por iso, dende a Mancomunidade continuaremos impulsando proxectos conxuntos que nos permitan avanzar unidos nesa mesma dirección. Moitas grazas a todos e a todas. E despois destas intervencións que me exigirán a min, estades invitados tamén a compartir con nós unha degustación de produtos gastronómicos da nosa terra, por suposto, e tamén viños de ISP de Terra do Barbanza e Iria, preparadas por dúas empresas precisamente que estiveron neste escenario e que foron galardoadas co distintivo de calidade CITE. Nada máis pola miña parte, moitas grazas a todos. A continuación, a intervención de Xosé Regueira, vicepresidente da Deputación da Coruña e deputado de Turismo. Bueno, despois de que Julián nos convidara a tomar un pincho despois de acabar os discursos, calquera fala máis do debido, non? Bueno, moi boa noite a todos, alcalde, delegado, subdelegado, director de turismo, presidente do clúster, alcaldes, concelleiros, concelleiras e, sobre todo, sector. A min teño que recoñecer que me gusta particularmente este tipo de actos porque sempre estamos rodeados do sector. Eu sempre insisto que falar de turismo é falar de un sector económico, falar dun negocio, falar de empresas. Temos historia, sí, temos arquitectura, sí, temos paisaxes, sí, temos unha enogastronomía excelente, sí, temos unha lingua propia da que temos que estar orgullosos, sí. Todo iso está moi ben, pero todo iso é unha fotografía no Instagram. O que fai o turismo son as empresas, son as que xeneran empregos, son as que xeneran benestar, son as que xeneran oportunidades, e esas oportunidades son as que temos que nomear coa palabra
turismo, non? E cando nos referimos a turismo, referímonos sobre todo ao sector empresarial. Por eso, xa se insistiu aquí, é tan necesaria, e creo que o estamos tamén facendo moi ben en Galiza, non? A colaboración público-privada. Eu creo que iniciamos unha senda, sobre todo, que intensificamos a raíz da pandemia, desgraciadamente, e creo que esa senda de colaboración público-privada e de intensificar a nosa relación entre as administracións públicas e o sector estános posicionando moi ben como un destino de moitísima calidade, unha altísima calidade e con unha perspectiva de crecemento moi saudável e con un curto e un medio prazo que creo que vai a ser satisfactorio sobre todo para o territorio e para xerar oportunidades. Falaba Fátima, falaba ben, de que tendes que estar orgullosos de iniciar a senda da calidade, de buscar a excelencia no destino. Eu comparto que tendes que estar orgullosos, pero que temos que estar orgullosos de todas e de todas vos somos nós. Un destino con profesionais de calidade que buscan a excelencia sempre vai a ser un destino forte e vai a ser un destino que non caia en dinámicas que foron negativas para outros destinos. Por lo tanto, temos que aprender dos éxitos que somos capaces de conseguir e temos que aprender tamén, como non, dos fracasos e dos errores que cometeron outros. Por a miña parte, felicitar todo o ben que se está facendo en este xeo destino da provincia da Coruña, a senda da calidade e da competitividade. A Deputación leva traballando durante moitos anos. Saúdo a Fátima, que o coñece perfectamente. Nos apoiamos a mellora da calidade e da competitividade da Deputación e creemos que é o camiño seguramente máis corto e máis fiable para ter algo que nos preocupa a todos, tanto a Xunta de Galicia como ao Estado, como aos concellos, ter un destino con garantías, un destino sólido, pero tamén un destino absolutamente sustentável, non? Que priorice, sobre todo, o que tamén se dixo aquí, o benestar das persoas que vivimos aquí, diante de outras moitas cousas. Parabéns a todos e a todas, agardo que sigades por esa senda que acabades de continuar, e moitas grazas por a vosa atención e por vir a este fermoso acto. A continuación ten agora a palabra Xosé Manuel Merelles, director da Axencia de Turismo de Galicia. Moitas grazas, boa tarde a todas e a todos, delegado do Goberno en Galicia, alcalde, subdelegado, vicepresidente da Diputación, querido Cesario, alcaldes, señoras e señores, empresarios, autónomos que traballades e que estades no turismo. En primeiro lugar, quero agradecer o convite a participar nesta terceira gala dos premios do turismo de Barbanza Arousa. E tamén quería decir que para min é un placer estar outra vez no Barbanza, escoitar alcalde este seseo e esta geada. Eu que teño un galego oriental máis plano, pois para min sempre é moi interesante escoitar estas variedades que teñen o galego, pois concretamente nesta zona. Teño que agradecerlle a todas e a todos os empresarios e autónomos que están participando hoxe nesta gala o seu interese por apostar por un destino de calidade. Teño que decir que agora mesmo pois é un orgullo ver como un destino de costa e tamén con recursos de interior pois é un exemplo para toda Galicia en canto ao número e a variedade de áreas que forman parte deste SITED. Nada máis que 69 empresas e que veñen a incrementar ese número que supera xa os 1.400 empresarios e autónomos que están dentro deste sistema de calidade. Teño que decir tamén que probablemente sexa o sistema de calidade que máis nos gusta, polo menos as institucións, a Axencia de Turismo de Galicia, porque é unha implicación moi voluntaria e, como vimos aquí, inclúen desde forzas e corpos de seguridade, como pode ser a policía local, praias, taxistas. Eu, a verdade é que eses 11 territorios SISTE que hai en Galicia, que implican xa preto de 190 concellos, máis de 190, 196 concretamente, máis da metade dos concellos que existen en Galicia,
pois dá a medida do que se está a traballar desde o punto de vista empresarial por ofrecer un servicio turístico de calidade. A verdade é que para nós é un orgullo e así, pois, bueno, podemos decir que estamos vendo que cada vez se incrementa máis o número de visitantes, un incremento sostido, sin grandes alteracións, e tamén o número de noites nos nosos establecementos hoteleiros. Nos 10 primeiros meses do ano, pois nada máis e nada menos que 600.000 persoas se aloxaron en establecementos turísticos do Barbanza. Parabéns, e teño que decir tamén que, aunque sone atópico, aquí estamos representadas as 3 administracións do Estado, e é fundamental esa colaboración, como xa puxo de manifesto Xosé Regueira, entre todas as administracións e tamén a iniciativa privada. Desde logo, SITEC non podería existir sin a colaboración entre o Goberno Central a través desa Secretaría de Estado de Turismo, a Xunta de Galicia a través da Axencia de Turismo de Galicia, que ten as competencias, por suposto, os concellos e vós, que sodes os protagonistas, pero poderíamos falar do sistema de calidade turística e ese de sostenibilidade, tamén apoiado por o Goberno Central e as autonomías, e, desde logo, eses plans de sostenibilidade turística que, como sabedes, rematan agora en xuño do 26. Vos digo que traballedes ben, que hai que xustificar aí todo o investimento, seguro que sí. E é un exemplo de colaboración, penso que trascende tamén ao Estado español, porque son fondos europeos que xestionamos as 3 administracións, pero fundamentalmente coa capilaridade que ofrece e que outorga a iniciativa privada, e son exemplos que nos dan un pouco, nos marcan como está evolucionando España como un dos territorios máis desenvolvidos turísticamente e como o turismo é realmente unha fonte de riqueza de primeiro nivel. Grazas por facer esta Galicia calidade que tanto nos enorgullece, e ánimo a todos para seguir traballando a prol do turismo da Barbanza, de Arousa Barbanza. Moitas grazas. Barbanza. Ben, e para rematar, pecha o acto o delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco. Alcaldes, alcaldesa, vicepresidente da Deputación da Mancomunidade, vicepresidente da Mancomunidade, director da Axencia de Turismo de Galicia, concelleiros, concelleiras, empresas, xerente da Mancomunidade, técnicos de turismo, en fin, amigos e amigas, moi boa tarde. Xa van 3 galas de turismo en Barbanza e Arousa, e a verdade é que tiven a honra e o privilexio e o placer de participar nas 3. Cada ano que volvo aquí, vexo que medramos, vexo máis ilusión e vexo moitas máis ganas dun destino turístico que sabe moi ben cara a onde quer avanzar. Os concellos que conformades este territorio, esta mancomunidade tedes clara a aposta por atraer visitantes con sentido, con respecto polo contorno e cunha visión claramente sostible do turismo. Este é o modelo polo que apostamos tamén dentro do Goberno de España. Un modelo que se plasma, como vimos, na campaña que ides a levar nas próximas datas a Fitur. Parabéns polo seu resultado. Creo que é unha peza que non só amosa a beleza deste territorio, senón que invita a descubrilo devagar, gozando das pequenas cousas que, como ben sabedes, son as máis importantes. Parabéns á Mancomunidade polo magnífico traballo que estades levando a cabo. Non teño dúbidas de que esta campaña será un éxito rotundo, porque transmite con forza, sobre todo, a capacidade de Barbanza e Arousa por ofrecer unha desconexión 365 días ao ano. Porque esta é unha terra capaz de ser vivida en calquer momento do ano, non só no verán, pola súa paisaxe, pola súa gastronomía, pola tranquilidade, pola historia que garda cada recuncho da ría e polas infinitas posibilidades para sentir e para volver a empezar
como di o anuncio. Permitidme, por suposto, que felicite tamén as empresas que hoxe reciben ou renovan eses diplomas SITEC de calidade turística. Sodes vós, xustamente vós, os que estades contribuindo ao desenvolvemento do turismo nunha zoa que non para de medrar e que está a facer as cousas moi ben, está a facer realmente ben. Cada recoñecemento é unha mostra do esforzo individual que, sumado, construe un destino sólido, un destino competitivo e un destino con personalidade propia. Son centros os motivos para visitar esta comarca e para visitar Galicia, porque Galicia é hoxe un destino moderno, un destino sostible e un destino con alma. E vos sodes, sen dúbida, un exemplo claro de como se debe traballar. O impacto do modelo turístico que estamos construindo é tangible. Dende o Goberno de España investimos máis de 228 millóns de euros, 228 millóns de euros na nosa comunidade a través dos plans de sustentabilidade turísticas. Uns plans financiados cos fondos europeos do Plan de Recuperación, dos que, como sabedes, tamén se beneficia esta mancomunidade. En definitiva, amigas e amigos, estades no bo camiño, e este é o camiño que tedes que seguir durante os próximos años. O da cooperación, o do traballo conxunto entre administracións e o sector, e é todo elo para facer de Barbanza un destino desestacionalizado, forte, xerador de valor para todos os negocios locais, en definitiva, forte xerador de valor para a nosa economía. Tedes, dende logo, xa o dixen e o sigo repetindo, a man tendida dende o Goberno de España para seguir avanzando e para que Barbanza Arousa continúe sendo un referente do turismo sostible, un referente dunha Galicia viva e un referente dunha Galicia chea de oportunidades. Aquí estamos sempre con vos. Moitísimas gracias. Ben, estamos xa a piques de rematar, pero antes de marchar imos escenificar un último xesto que vai personalizar Julián Bustelo, o presidente da Mancomunidade de Barbanza Arousa e alcalde de Rianxo. Por favor, se pode ir subindo o escenario. E chamo tamén, canda el, a Xosé Regueira, a Xosé Manuel Merelles, a Pedro Blanco, de novo, e a Cesario Pardal, porque no nome da Mancomunidade, en agradecemento ás autoridades que participaron e interveñeron institucionalmente nesta gala, nesta terceira gala de turismo Barbanza Arousa, a Mancomunidade quere agasallarlles cunha obra de arte, unha lámina de Cándido Pazos, que retrata e escenifica parte do territorio da comarca no seu percorrido no camiño de Santiago a Orixe. Axúdeme o que quixere, axúdademe a cantar, se non vou enrouquecer, se non vou enrouquecer. Moitas grazas. Ben, ata aquí xa esta terceira gala do turismo Barbanza Arousa. Agora escoitaremos de novo a música de Sonia Lebedinsky e de Xiao Berlai, e xusto despois poderemos gozar duns petiscos, xa non lo avanzaba antes o presidente da comunidade, onde se poderá comprobar parte da calidade que se distinguiu aquí hoxe, coa proposta culinaria de Curral do Marqués, de Taragoña Rianxo, maridados cos viños da indicación xeográfica protexida Terra do Barbanza da Adega Entre os Ríos, distinguida tamén hoxe esta tarde. Así que grazas a todos e a todas por vir, parabéns a todas as empresas, lugares, profesionais, experiencias e persoas distinguidas, as que, por certo, esperamos aquí no escenario de volta despois da actuación musical xunto coas autoridades para facer a foto de familia correspondente deste ano. Moitas grazas, de verdade, polo voso traballo. Quedades con Sonia Lebedinsky e Xiao Berlai. Boa noite. Fai case 20 anos compuxemos esta canción, Xiao e eu, e case 20 anos despois os mesmos sentimentos, as mesmas emocións e as mesmas sensacións. Nun baile de diaños que ano a ano arrasa a nosa terra,
e o noso patrimonio, e que nunca nos mantén indiferentes. Seguiremos sendo equilibristas das marxes nesta simetría da vida. Xa é o tempo de pensar, tempo de imaginar. A esperanza esvaece pola terra ou polo mar. Nas pupilas abraiadas, ai de que nos doi a alma. Ficará a hora escura desta terra arrasada. Sangue da terra que asolaga o corazón, o verde que torna o ceo, o monte xa se mudou. Nas pupilas abraiadas, ai de que nos doi a alma. Ficará a hora escura desta terra arrasada. Baile de diaños sobre a nosa terra, sobre a nosa vida e o antano. Baile de diaños sobre a nosa vida, sobre a nosa terra e o antano. Recende a morte que o inferno dibuxou. Sexa home ou diaño, non atenden a razón. Neste pobo dividido pola alma e a traizón. Xa é o tempo de pensar, tempo de imaginar. Baile de diaños sobre a nosa terra, sobre a nosa vida e o antano. Baile de diaños sobre a nosa terra, sobre a nosa vida e o antano. Baile de diaños sobre a nosa vida, sobre a nosa terra. Pidemos un forte aplauso para Xiao Bernay. E tócanos pechar hoxe aquí neste maravilloso auditorio de Rianxo que tantas alegrías nos ten dado con outro dos signos desta terra nosa, deste patrimonio material e inmaterial que todas e todos coñecedes. Virxe de Guadalupe, cando vai pola ribeira, a Virxe de Guadalupe, cando vai pola ribeira, descalciña pola area, parece unha rianxeira. Descalciña pola
parece unha rianxeira. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te embarques, rianxeira, que te vas a marear. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te embarques, rianxeira, que te vas a marear. A Virxe de Guadalupe cando veu para Rianxo. A Virxe de Guadalupe cando veu para Rianxo. A barquiña que a trouxo era de pau de laranxo. A barquiña que a trouxo era de pau de laranxo. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te embarques, rianxeira, que te vas a marear. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te embarques, rianxeira, que te vas a marear. A Virxe de Guadalupe, quen te puxo moreniña. A Virxe de Guadalupe, quen a puxo moreniña. Foi un raíño de sol que entrou pola ventaniña. Foi un raíño de sol que entrou pola ventaniña. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te embarques, rianxeira, que te vas a marear. Ondiñas veñen, ondiñas veñen, ondiñas veñen e van. Non te embarques, rianxeira, que te vas a marear. Non te embarques, rianxeira, que te vas a marear. Non te embarques, rianxeira, que te vas a marear. Moi boa noite, ata a próxima. Teño o micro encendido. Milia no escenario, por favor. Moitas grazas. Espero que me desconecte.
pero no se había muerto. Lleva un par de días funcionando. Tengo como 100 llamadas perdidas y un montón de mensajes. Pero bueno, si espero hasta ahora, puedo esperar un poco más, ¿no? Estoy muy orgullosa de ti. Necesitaba este viaje. No quiero volver a la rutina de siempre. Tranquila, que estoy aquí para recordártelo. Y si no, siempre podemos volver.